Combarro, situado no concello de Poio e á marxe norte da ría de Pontevedra en concreto, é un dos municipios de maior desenvolvemento das Rías Baixas pola súa condición costeira e polo turismo que se achega a esta zona. Xustamente en Combarro, os numerosos visitantes contribuíron ao desenvolvemento das actividades terciarias, ao saber aproveitar a crecente demanda de servizos como a hostalaría, a restauración que conta cunha oferta de peixes, mariscos e viños de gran calidade e o comercio en xeral. Pero por riba de todo, o principal atractivo de Combarro é un conxunto de hórreos moi ben conservados, case á beira do mar, e que ofrecen ao espectador unha imaxe impagable coas históricas construcións para almacenaxe recortándose contra o azul da auga salgada.